Bos días. Vale, pois hoxe vamos a comenzar con este plan integral de benestar digital de Galicia, porque, como xa sabemos, hoxe en día, como a tecnoloxía está por todas as partes nas escolas, hai que poñer un pouco de orde para que alumnado use internet con seguridade. Saiba cuidar o seu benestar e aprenda a distinguir información fiable da que non o é. Vale, para iso nos vale pois este plan. E, entón, pois este plan serve pois para axudar a que nenos e mozos empreguen as tecnoloxías con cabeza e se formen como cidadáns responsables nun mundo cada vez máis digital. Nas últimas décadas todo cambiou a unha velocidade enorme, pasamos do que coñecíamos como TIC agora as TRIC, vale, que veremos a continuación, e agora chegan cousas como a inteligencia artificial ou a robótica avanzada. A rapazada medra rodeada de pantallas e de redes, o que lles abre moitas oportunidades para aprender e crear, pero tamén trae riscos que hai que saber xestionar. O importante xa non é decidir se usar tecnoloxía ou non, senón de esa tecnoloxía pois usala ben, con sentido común e de forma ética, para que realmente mellore a súa vida e o funcionamento na escola. Entón, se continuamos coa presentación, a escola, as familias, as administracións e mesmo as empresas tecnolóxicas teñen que ponerse de acordo para que o mundo digital no que viven os rapaces sea seguro e non lles faga dano. A tecnoloxía pode axudar moito, pero tamén pode complicar a vida se non hai límites nin acompañamento. Os estudos deixan claro que o impacto depende da idade, da educación que reciban e de como usen as pantallas. Non se trata de meter medo, senón de entender ben o que pasa para adiantarse os problemas e protexer así os dereitos e o benestar da mocidade. Se vos fixades nesta diapositiva, vemos como este plan se basa en 6 ideas importantes, que son defender os valores democráticos fronte aos riscos da tecnoloxía, ensinar hábitos saudables para non vivir pegados ás pantallas, mellorar a convivencia na casa e na escola, usar a tecnoloxía para aprender mellor sen perder a atención, axudar a que os mozos construan unha identidade digital equilibrada e prever riscos como o ciberacoso ou a desinformación. En resumo, trátase de acompañar, educar e poñer normas claras para que a tecnoloxía sume e non reste na vida dos máis novos. Por tanto, o Plan Integral de Benestar Digital de Galicia parte da idea de que a tecnoloxía pode ser moi útil, pero só se usa con cabeza e con responsabilidade por parte de todos, das familias, das escolas, das administracións e mesmo tamén das empresas tecnolóxicas. Protexer a infancia no mundo digital non é cousa dun só actor, senón pois que é un traballo conxunto, compartido. O obxectivo é que a transformación digital non perxudique o desenvolvemento dos rapaces e que teñan un entorno seguro, saudable e xusto. E para isto, o plan basease nestes 4 piares que vemos aquí na presentación. Garantir que todos teñan acceso ás mesmas oportunidades, crear espazos digitais seguros, escoitar a voz da infancia e coordinar ben a todos os implicados neste proceso. Estes piares tradúcense en accións moi concretas. Asegurar que ningún neno quede atrás por falta de recursos, crear normas e ferramentas que protexan dos riscos digitais, darlles voz aos rapaces porque tamén teñen dereitos e opinións e facer que escolas, familias, profesionais da saúde, entidades sociais e empresas tecnolóxicas traballen na mesma dirección. En resumo, trátase de organizarse ben para que a tecnoloxía axude e non cause problemas, e para que a infancia e a adolescencia podan medrar nun entorno digital seguro e equilibrado. Para todo isto, temos que ter en conta a normativa. Aquí nesta primeira presentación, diapositiva, vemos a normativa internacional, de ámbito internacional, como é a Convención sobre os Dereitos do Neno de 1989 e a normativa referida ao Consello de Europa, que é o Convenio sobre Ciberdelincuencia do ano 2001, que é o coñecido como Convenio de Budapest, e tamén o Convenio para a protección dos nenos contra a explotación e abuso sexual
de 2007 coñecido como o Convenio de Lanzarote. Respecto da Unión Europea, tamén ter en conta a Carta de Dereitos Fundamentais da Unión Europea, vale, no seu artigo 24, o Regulamento UE 2016/679 do 27 de abril de 2016 relativo á protección das persoas físicas no que respecta ao tratamento de datos persoais e a libre circulación destes datos, o Regulamento UE 2022/2065 relativo a un mercado único de servizos digitais, o Regulamento UE 2024/1989, polo que establecen normas armonizadas en materia de inteligencia artificial. Ollo con estes nomes porque cando falamos de regulamentos, primeiro ponse o ano e logo o número de regulamento desa institución, vale? Non é como no caso dos decretos, que xa sabedes que primeiro se pon o número do decreto e logo o ano, vale? Cuidado o nomealo. Cas que máis quero que vos quededes con estes de ámbito estatal e autonómico, non? Por lo tanto, en ámbito estatal, como xa sabedes, partimos sempre da Constitución Española. Temos tamén aquí en conta a Lei Orgánica 10/1995 do Código Penal. Temos tamén a Lei Orgánica 1/1996 do 15 de xaneiro de Protección Xurídica do Menor, a Lei Orgánica 2/2006, que esta xa coñecedes, do 3 de maio de Educación, vale, a LOE, a Lei Orgánica 3/2018 do 5 de decembro de Protección de Datos Persoais e Garantía dos Dereitos Digitais, que esta tamén a coñecedes, e a Lei Orgánica 8/2021 do 4 de xuño de Protección Integral á Infancia e Adolescencia fronte á violencia. Vale, esa é de ámbito estatal. Respecto da normativa propia de Galicia, temos unha lei que é moi importante tamén que aprendades, que é a Lei 2/2025 do 2 de abril para o desenvolvemento e impulso da inteligencia artificial en Galicia, vale, que é un tema que sabedes que está moito de moda. Vale, continuando cos principios fundamentais deste plan integral, nada, por decir que deixan claro que todo vai dirixido para que a xente nova teña unha vida digital segura, equilibrada e inclusiva. Por tanto, tratase de poñer unhas bases comuns para que escolas, familias e institucións saiban como actuar no mundo digital actual. O primeiro principio que temos aquí é o de saúde e benestar integral, onde o importante pois, é prever riscos e fomentar hábitos saudables, creando espazos digitais seguros e que non afecten o benestar físico nin emocional. O segundo principio de equidade e inclusión, hai que garantir que todas as persoas teñan as mesmas oportunidades, especialmente que o ten máis difícil. O terceiro principio de alfabetización digital refírese a que é clave que todo o mundo aprenda a usar a tecnoloxía de forma segura, crítica e responsable. No cuarto principio de participación e corresponsabilidade, só funciona se administracións, familias e profesorado traballan xuntos, creando unha contorna conectada e inclusiva. No quinto principio de privacidade e seguridade, refírese pois, que debemos protexer a intimidade, os datos persoais e a identidade digital fundamental para un uso seguro e ético da tecnoloxía. E, por último, o sexto principio, o fortalecemento da democracia, refírese a que a tecnoloxía debe usarse ben para mellorar a calidade democrática o pensamento crítico, xa que este é esencial para ter unha ciudadanía activa e consciente. En cuanto á estrutura do plan, temos que ter en conta pois, estes 5 eixes, vale, que vemos aquí, que marcan pois, o que se vai a facer. Vale, o eixe 1 de sensibilización sobre dereitos no eido digital, o 2, centros educativos como contornas digitais saudables, o 3, promoción do uso seguro e responsable das TRIC, ollo a esta sigla, 4, coordinación e colaboración interinstitucional, e 5, comunicación e proxección social. Ben, pois vamos a comezar entón polo eixe 1, o de sensibilización sobre os dereitos no eido digital. A idea principal é que todo o mundo entenda que os dereitos fundamentais tamén existen no mundo digital e que a tecnoloxía pode axudar, pero tamén pode poñelos en risco. Por iso hai que ensinar estes dereitos dun xeito práctico
explicando qué problemas poden aparecer e como actuar para evitarlos. Para iso, sabedes que o plan articula 17 obxectivos, onde 14 deles pois, están dentro destes 5 eixes. Vamos a ver aquí o obxectivo 1 e o obxectivo 2, para dentro do eixe 1. O obxectivo 1 é o de coñecer os dereitos máis afectados pola tecnoloxía, e as accións que se recollen neste primeiro obxectivo son campañas informativas con materiais adaptados a cada grupo da comunidade educativa, o paquete educativo tamén que tedes aquí, o bosque dos dereitos, con actividades e retos sobre dereitos digitais. No obxectivo 2, identificar riscos e evitar conductas que vulneran dereitos, aquí temos pues, accións como a Feira Digital Anual para centros e familias, a celebración do Día da Protección de Datos e do Día da Internet Segura, con materiais para traballar co uso responsable da información. Temos tamén concursos, como o concurso de cartéis, vídeos ou microaudios feitos por alumnado sobre dereitos fundamentais, e temos tamén o xogo Misión Escape, onde hai que verificar fontes, detectar bulos e contrastar información para superar probas. No eixe 2 de centros educativos como contornas saudables, pois este eixe vai de conseguir que os colexios e institutos sexan lugares onde a tecnoloxía se use sen riscos, sin estrés e sen problemas. A idea é que alumnado, profesorado e familias poden estar tranquilos sabendo que o centro é un espazo seguro, responsable e saudable no uso das pantallas. Trátase de evitar cousas como ciberacoso, suplantación de identidade, difusión de fotos sen permisos e todo este tipo de errores. Neste eixe 2 vamos a ter en conta tres obxectivos, o obxectivo 3, 4 e 5. O obxectivo 3 é o de aumentar a confianza e a seguridade no uso diario da tecnoloxía, con accións pois, como revisar e mellorar o programa EDISGAL, vale, no caso de educación primaria, dar pautas aos centros para equilibrar tecnoloxía, seguridade e saúde emocional, crear tamén o radar das emocións para detectar cando algo digital pois, afecta emocionalmente, propoñer o reto apagamento digital no que tiñen que estar 24 horas pois, en móvil ou sen internet. O obxectivo 4, o de cuidar o benestar digital do profesorado, aquí trátase por de crear unha liña de asistencia para profes, elaborar o manual higiene digital docente, con trucos para non saturarse, activar unha canle de apoio no CIEDIX para mellorar o uso de tecnoloxía na aula. No obxectivo 5, fomentar unha cultura de centro baseada no uso ético da tecnoloxía, pois aquí trátase de publicar un decálogo de boas prácticas sobre o uso ético das tecnoloxías, crear unha enciclopedia wiki con exemplos reais de boas prácticas nos centros, poñer sinalización ética digital nos colexios para lembrar normas e boas conductas, convocar o premio anual de boas prácticas de benestar digital, etc. Bueno, protocolos de convivencia que podemos ter nas NOF do noso centro. Pasamos ao eixe 3, o uso seguro e responsable das TIC. Vale, sabedes que as TIC eran as tecnoloxías de información e da comunicación e agora se engade ese R de relación, vale, porque afecta tamén a relación. Entón, este eixe pois, vai de ensinar a xente nova, tamén a familias e profesorado, a usar a tecnoloxía con cabeza. Non chega con saber primer botóns, senón hai que pensar pois, o que vemos, de onde sai a información, se é fiable e que consecuencias ten compartida. A idea é crear usuarios críticos, responsables e conscientes, e que familia e escola traballen xuntos para educar nisto xa dende pequenos. Neste terceiro eixe vamos a ter en conta 4 obxectivos, que son o obxectivo 6, o 7, o 8 e o 9. No obxectivo 6, sobre desenvolver un pensamento crítico, as accións máis importantes pois, son cambios nos currículos para reforzar ciudadanía digital, uso seguro de redes e inteligencia artificial, pensamento crítico, formación específica para alumnado sobre verificación de información e alfabetización mediática, o programa na procura da loiada para aprender a detectar bulos, vale, noticias falsas, desinformación, o contrato de vida digital para fomentar responsabilidade, unidade didáctica sobre vulneración de dereitos digitais,
o sistema de autoavaliación modo consciente on para revisar se usan internet de forma responsable, etc. Logo, no objetivo 7 de mellorar a educación digital das familias, as medidas claves pois, son a guía, esta guía Clic Familiar que tedes aquí, con consellos de expertos sobre hábitos digitais saudables, o programa tamén Encontros con Familias para dar pautas prácticas, impulso do control parental para proteger os menores. No objetivo 8, que é o de formar o profesorado, pois inclúe formación continua en benestar digital, guía de orientacións para usar a inteligencia artificial na educación, colaboración coas universidades para mellorar a formación docente neste ámbito. No objetivo 9, educación afectivo-sexual adaptada ao mundo digital, as accións principais pois, son un programa afectivo-sexual integral adaptado ás idades, unha guía de conducta afectivo-sexual para relacións seguras e respetuosas tamén online. Vale, esas serían pois, as accións máis importantes neste eixe 3. Vedes que na presentación que non vos las poño todas, pero bueno, para enseñaros algún exemplo de cada eixe. Se pasamos ao eixe 4 de coordinación e colaboración entre institucións, este eixe vai basicamente de que todas as institucións traballen xuntas. O mundo digital é tan complexo que se cada quen vai pola súa conta, todo vai ser mal. Accións repetidas, outras que non se fan e moito esforzo perdido. A idea pois é esa, non? De que educación, sanidade, servicios sociais, tecnolóxicas e administracións se coordinen, compartan información e actúen como un equipo para protexer mellor a infancia e a adolescencia no mundo digital. Resumo, se non hai coordinación, hai caos. Se traballan xuntos, todo funciona mellor. Vale, neste eixe 4 imos a ter en conta os obxectivos 10, 11 e 12. No obxectivo 10, crear unha gobernanza estable e coordinada, pois as accións máis importantes serán alinear este plan con outros plans de Galicia, obradoiros nos centros sobre benestar físico, emocional e social fronte á tecnoloxía en colaboración coa sanidade e con política social. No obxectivo 11, mellorar a coordinación entre centros e servicios sanitarios e sociais, pois temos actualizar protocolos para novos riscos como adiccións e estrés digital, formación conxunta para profesionais da educación de sanidade e de servicios sociais, etc. No obxectivo 12, colaborar coa industria tecnolóxica, pois son acordos co sector tecnolóxico para mellorar seguridade, privacidade e transparencia, crear un código galego de boas prácticas tecnodidácticas, participar tamén en proxectos de innovación sobre benestar digital, sistema autonómico para analizar tecnoloxías emerxentes nos centros, participación en proxectos estatais e europeos sobre alfabetización e dereitos digitais, apoio a investigación sobre pensamento crítico no eido digital, etc. Vale, vedes que o que busca pois, é que se coordinen entre todos os ámbitos. Neste eixe 5 de comunicación e proxección social, pois nada, decir que este eixe vai dar algo moi simple. Se o plan non se coñece, pois non serve para nada. Así que aquí o objetivo é facer que toda a sociedade, vale, tanto familias, profes, alumnos, profesionais da saúde, servicios sociais, etc., saiba que existe este plan e entenda para que vale. Trátase de comunicar ben, chegar a xente axeitada e crear espazos onde se poida opinar, participar e mellorar o plan entre todos. En resumo, pois que o plan non quede nun caixón e que a xente pois, non o use de verdade. Neste último eixe, no 5, temos que ter en conta dous obxectivos, que son os obxectivos 13 e 14. O obxectivo 13 busca ter unha boa estrategia de comunicación. Para iso, pois, podemos crear un manual de comunicación para que administracións e centros saiban como transmitir o plan, diseñar tamén un protocolo de medios de redes sociais con calendario, formatos e estrategias para que a mensaxe chegue clara a cada colectivo. No obxectivo 14, crear espazos de participación e diálogo, pois podemos poñer en marcha redes sociais, podcast para a mocidade supervisados por expertos. Crear tamén o Foro Galego de Benestar, ou Benestar Digital, que se reunirá cada ano para avaliar o plan e propoñer melloras. Activar tamén a xanela do Benestar Digital, un espazo onde a xente poida enviar ideas
queixas, suxestión, vale, campañas públicas, etc. Como todo plan, pois debe ter un seguimento e unha avaliación, así que este apartado vai dunha idea moi simple. O plan ten que revisarse continuamente para ver se funciona ou se hai que cambiar cousas. A tecnoloxía sabes que cambia rápido, así que o plan tamén ten que ser flexible, adaptarse ao que vaya pasando e corrixir o que non estea a dar resultado. A clave é ter un sistema que permita ver que accións van ben, cales non, e facer axustes sen perder os objetivos principais. En resumo, avaliar, mellorar e volver a avaliar para que o plan siga sendo útil e manteña unha contorna digital segura e saudable. Neste caso, vamos a ter en conta os dous objetivos que nos faltan, vale? Os tres objetivos que nos faltan, que son o objetivo 15, o 16 e o 17. No objetivo 15, revisar os indicadores do plan, pois as accións serán pois esa, non? A revisión anual dos indicadores para ver se se cumpre o previsto, vale? Estes indicadores sabedes que vos aparecen no anexo do plan, son de tipo sí ou non. Facer tamén os axustes necesarios cando algo vaya atrasado ou non funcione. No objetivo 16, identificar boas prácticas, analizar regularmente experiencias que funcionen ben para ver se se poden repetir pois, tamén outros centros ou ámbitos. E no objetivo 17, saber que pensa a comunidade educativa, pois aquí pois, valen accións como engadir preguntas sobre benestar digital nas enquisas de convivencia, analizar canto participa cada grupo, vale, alumnado, profesorado, familias, as accións do plan. Bueno, se vos fixades aquí, vedes que son 51 indicadores de seguimento que, como xa dixen, pois vos aparecen nos anexos que son de resposta rápida, vale, sí ou non. Nada máis, vale, así vos damos por finalizado este plan. Como xa dixen ao principio, pois, a ver, é un plan que temos que ter en conta, non só para o tema das oposicións, senón pois, tamén para o día a día nas escolas, porque a tecnoloxía vemos que cada vez está máis presente en toda a sociedade e tamén nas escolas. Así que nada máis, vale, deixo xa por aquí a grabación. Espero que fora do vosso agrado e que vos valera tamén pois para ver exemplos e nada máis, vale? Un saúdo.